Boas tardes. Moitas grazas a todos os asistentes presentes aquí ou conectados a través do éter a estas sesións que estamos a facer hoxe dentro da xornada de pensamento de Simone Weil en francés ou Weil en alemán, como era a orixe do seu apelido da familia. En primeiro lugar, agradecer o convite da sección de pensamento para poder estar hoxe aquí falando a todos vos, porque aínda que estivera hai tempo na sección de pensamento, agora podían ser calquera dos membros o que o fixera, e para mí é unha gran satisfacción poder volver a compartir tempo con todos vos. É un home do mundo da tecnoloxía, aínda que, aclaro, non tecno-optimista. Precisamente preocúpame moitísimo máis que outras cosas das que probablemente falemos hoxe aquí. Pero, dito eso, pois temos un tema interesante do que eu non me atrevo a entrar moito, sinalar algunhas anécdotas a destacar da persoa a que vai referirse Ramón Maiz dentro duns minutos, e ademais ele é o protagonista. Eu son un conductor así provisional deste acto, uns instantes, nada máis. Esa personalidade que resaltaron nas conferencias anteriores, desa busca da xustiza, da verdade por parte de Simone Weil, esa vida diferente dunha muller do seu tempo, unha familia moi liberal, unha familia non atada por creencias religiosas, aínda que poderían atoparse nos seus ancestros o xudaísmo, pero que, dende logo, non se corresponde ca vida dos seus pais, do seu contorno máis próximo, mesmo dela, que durante moitos anos sentiuse atea, e sempre o manifestou nese sentido. Dunha persoa fisiolóxicamente frágil, que os 3 anos xa operan de apendicite, e que despois, digamos, ten moitas enfermedades. Ten unha miopía que aos poucos anos de vida xa ten que poñer gafas para estar no colexio. Unha muller que remata morrendo de tuberculose, pero tamén casi que de fame. E non porque non tivera recursos, sino por ese ascetismo que practica ao longo da súa vida e, sobre todo, ao final da súa vida. Aquelo que non podía comer máis que aqueles que comeran, no seu caso, os prisioneros franceses na Francia ocupada. E, polo tanto, arriscando a súa saúde debilitada pola tuberculose e, polo tanto, sin suicidarse, si non axudando moito aos médicos no seu traballo. Unha muller que busca, como todo o mundo duxo, a xustiza, a verdade, por distintos mecanismos, pero, sobre todo, unha muller seducida durante os primeiros anos, é difícil falar de primeiros anos cando vive 34 anos, nada máis que a idea da revolución. Ela que sinte pequena, con moi poucos anos, esa sensación de que ese orgullo francés leva a que o Tratado de Versalles tenga
a vontade de humillar o inimigo vencido, a necesidade de cambiarlo, da revolución, de cambiarlo por medios sempre pacíficos, porque parte da súa relación coa súa contorna máis próxima e despois co seu mestre, que foi Émile Chartier, Alain, e que foi o que, de alguna maneira, lle pasou moito do seu pensamento e la o fixo propio. E tamén, bueno, pois unha muller que podería haber feito moitas cousas de outro xeito. A min sorpréndeme. Unha muller que vai estudiar a École Nacional Superior, onde van a élite dos franceses, onde salen os primeiros ministros, os presidentes, as grandes personalidades da sociedade francesa, e ali ten a oportunidade de estudiar e licenciarse en filosofía. E, polo tanto, pois, é sorprendente que esta muller que dende pequena seduce ca idea da revolución e que, ademais, non soamente que o pensa, sino que o practica, pois que o faga nese contorno. Tamén porque na súa familia pois pretenden que nos colexios que lle den fundamentalmente ensinanzas orientadas a pensar, que despois ela leva a cabo cando exerce nos liceos, dos 3 liceos onde está os 3 anos despois de licenciarse, onde choca cos estudantes e máis que os compañeiros, porque ela pretende máis que seguir as reglas da memorización, incorporar o ensino, a capacidade e o exercicio do pensamento. E non precisamente axuda moito na súa relación con eses centros e tamén ese interese en cambiar e ir na busca da verdade traballando. Perdoar, o mellor eu, dende o meu punto de vista, pois estou a facer un análise un pouco diferente ou quizáis un pouco primitivo do que esa persoa, pero o que é para min. Entón, a min, pois, sorpréndeme moito ese paso tan importante que dá de vivir nunha contorna dunha media alta dentro da sociedade, a tomar esa decisión de eu obreira, operaria, traballando en 3 ámbitos da industria pesada de Francia. Non no comercio, non traballos sinxelos, senón traballos para unha persoa fisiolóxicamente frágil, de traballar cas fresadoras, cas troqueladoras, na cadea de montaxe, que é o que lle resulta peor, porque tamén o pago é por número de pezas feitas, e ela, que é excepcionalmente inteligente, pois ten unha, podíamos decir, menos capacidade ou dificultades co dibuixo, cas manualidades. Non lle van as manualidades. E así no colexio, o dibuixo, a cartografía. Toda a miña xeración, a xeografía, tiña moito de cartografía e de dibuixar mapas e atopar en eles os distintos accidentes e todas estas cousas eran importantes e se non tiñas unha boa man para o dibuixo, pois non o podías facer. Pero claro, ela, eses anos nos liceos onde ten que loitar contra a marea, pois rebélase frente á orden social que lle din non, as cousas non hai que facelas así, hai que facelas desta maneira, e contra os poderes establecidos. Iso leva a participar en grupos sindicais, reunións de comunistas, reparte parte de su soldo nese convencemento da busca de mellorar as condicións de todos aos parados, que naturalmente
non existía a seguridade social, como se a entendemos. Estas cousas, aínda que entende a acción sindical como unha acción que ten un objetivo claro, o control obreiro, pero, por outra parte, prudente, enérxico, pero metódico, coordinado, unha cousa que buscaba a non violencia nos seus actos. Certo que termina participando no bando republicano no ano 36, vai ao frente, aínda que inscríbese como reportera, non o fai como tal, vai ao frente debido a súa miopía, ten un accidente ao pouco tempo de chegar, sufre quemaduras de segundo e de terceiro grao e é repatriada a Francia pois con unha certa replicidade. Pero fai porque di que cando se a guerra é unha calamidade, pois non queda máis remedio que tomar parte, hai que facerlo co grupo al que pertenece un, e, polo tanto, o fai así. Pero, ao mesmo tempo, pois é unha muller que admira a Trotsky. León Davidovich, pois, sinte unha especial atracción por él porque considera que ten un carácter forte, a súa lucidez, e consigue que, a min pareceme unha casualidade, pero tamén unha casualidade das que están cheo o mundo, que convida a súa casa a Trotsky, e cando marcha Trotsky lle comenta que nesa reunión se constitúe a Cuarta Internacional na casa dos seus pais. Polo tanto, pois, mantén esa relación de oposición ao poder establecido. Mais nada, non vou entrar en moitas máis cousas porque temos que escontar a parte de Ramón, que é unha visión de outro ámbito a vida de Simone Weil. E vou permitirme, sei que Ramón é un home coñecido, pero eu tedes que permitirme que resalte a miña opinión. É coñecido, recoñecido, pero creo que hai cousas que hai que decir de Ramón, e como apuntei aquí uns números e non quero errar, pois vou permitirme mirar estes papeliños que fixe. Licenciado en Dereito no ano 76, Premio Nacional de Doutoramento en 1984, xa non de Dereito, sino de Ciencia Política, que é o que foi a súa vida, catedrático, pois hai casi 30 anos, pouco lle falta. Que podo decir? Escribiu 43 libros, ata o momento, e os que te rondarei, non? Dende o primeiro, parecíame importante sinalar xa a orientación do seu traballo nas eleccións de Galicia, o Parlamento Galego, publicado por nós no ano 82, cronolóxicamente o primeiro, e o derradeiro, pois as Irmandades da Fala, no seu tempo, publicado por este Consello da Cultura Galega neste ano. 43 libros, pero 104 capítulos de libros colectivos. Isto, no mundo, creerme, no mundo da tecnoloxía é extraordinario, é imposible, pero no mundo científico tamén é difícil. Ten 74 artículos en revistas nacionais e internacionais, pero fronte ao que moita xente pensa das contornas dos traballos nas ciencias sociais e nas humanidades, pois o fai en inglés, en francés, en castelán e en galego. Escribe artigos en revistas en todos eses idiomas, por lo tanto, revistas nacionais e internacionais, 22 proxectos
competitivos da comunidade galega, do propio Estado e da Unión Europea. Numerosas estancias no estranxeiro, pero cando va ao estranxeiro non va a calquera sitio. Cando va a facer unha estadía en Estados Unidos, va á Universidade de Georgetown. Cando fai unha estadía en París, a fai na Sorbona. Cando vai a facer unha estadía ao Reino Unido, vai a Cambridge. É dicir, e por iso, a min, parecían 36 teses de doutoramento. A primeira, pois, dun home ben coñecido para todos nós, que é Francisco Camaño. E penso, polo tanto, que é algo que merece a pena resaltar. Xa hai uns cuantos anos tamén desa tese. Pero un compromiso tamén fora do mundo académico, do mundo científico, porque, como todos, ou moitos de vos seguro que coñecedes, é o fundador e presidente da Fundación Iniciativas. Durante moitos anos estivo e presidiu tamén a Comisión de Pensamento do Consello de Cultura Galega e tivo un programa en marcha durante anos que chamábase Sentidos da Cultura, onde se abordaban moitísimos aspectos de distinta ordenación. Eu lembro da colaboración que me consta persoalmente pois, ca Fundación Ortega y Gasset, na elaboración dun programa de posgrao que despois, pois, as numerosas normativas que a nosa propia burocracia no mundo académico pois, non puderon deixar seguir adiante. E mesmo as novas que están a piques de comenzar. Sempre pensando e lembrándome, ten unha fotografía ali no despacho, se parece bastante a él agora, pero notables diferenzas na mesa de elaboración do Estatuto Galego no ano 1980. E, polo tanto, pois, comprometido con este país de moitas formas durante toda a súa vida profesional. E, máis nada, solamente creo que a min quédame a aprender, espero que vos disfrutar do que vaya a contar este home do que fixen unha moi breve relación, pero parecíame importante, porque as cousas no mundo académico parece que quedan no mundo académico e creerme, podo falar con bastante coñecemento de causa, o seu currículum non é normal, todo o contrario, é excepcional dentro dos currículums que estamos afeitos a ver. Nada máis, deixo a palabra ao que é o protagonista, que é Ramón Maiz. Moi ben, pois moitísimas grazas. Moitas grazas pola presentación que só a amizade pode xustificar. Moitísimas grazas pola invitación do Consello, da sección de Filosofía, Carmen, e a organizadora das mesmas, porque a verdade é que, a diferencia de todas as que falaron neste ciclo, eu nesto son outsider, porque o meu descobrimento de Simone Weil, pois ser odio, foi realmente o fío de determinadas casualidades intelectuais. Por lo tanto, esta oportunidade que se me brinda serveme como para, por decirlo así, saldar unha débeda, porque cheguei de esguello, diríamos, a Simone Weil no seu momento, a polémica, en primeiro lugar, de Sartre e Camus, sería precisamente o fío do debate, do compromiso político e a diferente valoración da obra de ambos os dous, cando
da man de que a mí coñecín a Simone Weil. Por certo, que coñecín tamén a outra muller extraordinaria e moi esquecida entre nós, autora de María Casares, verdad? Autora dun dos libros máis fermosos que se teñen escrito, ou polo menos que eu teño lido, Residente privilexiada. Despois, o segundo momento foi na chega do marxismo, que na miña época viña da man de Althusser, a surdeterminación, e, por lo tanto, pois, todo este espiritualismo e esta visión tan complexa e fora da contemplación dos seres humanos e os traballadores como soportes de estructuras, pois, pasou a historia rapidamente como textos pouco valiosos. Por eso digo que para min pois, é unha oportunidade porque só andando o tempo cos textos dos que hoxe nomeadamente falarei aquí, o enraizamento, os escritos de Londres, os cuadernos, será onde atopei pois, unha sorpresa intelectual, humana e espiritual extraordinaria nesta muller. Tentarei de ser o máis sistemático posible na miña intervención, sin pretender por eso de construir unha falsa coherencia. Barthes previña no seu Michelet daquele intento de rendre sa cohérence, de buscar que todo encaixe nunha modo de sistema, senón perseguir algún conxunto de obsesións de Simone Weil que están guiadas neste caso e a miña proposta polo problema concreto. E ese problema é o tránsito do eu ao nós como unha perspectiva personalista, non no sentido de Mounier, non compre insistir nesto en demasía, personalista, de como se produce esa vinculación ao nós a través dunha constatación, ese descubrimento de que a persona que ten relevo para Simone Weil non é o eu, senón que o outro. E dai precisamente esa doble experiencia vital que vai a ensarillar ambas as dúas dimensións que hoxe me van a ocupar. Dunha banda, pois, a condición obreira do traballo a destallo, no seu descenso a tinferos da condición obreira persoal que vive como opción de proletarización e, en segundo lugar, a vergonza infinita do fenómeno do colaboracionismo francés de Vichy co réxime nazi e o nacionalismo que logo de Estado, que logo falarei como repelente, como xenreira que motivaría moitas páxinas do seu pensamento. A miña idea frente a outras interpretacións, algunhas das cais como a de Mary Dietz no seu momento, que estamos ante unha sorte de misticismo antipolítico, chega a decir. Mary Dietz é precisamente a miña antítese nesta perspectiva. A súa vocación da xustiza, ese dualismo xustiza e amor, que para ela son a mesma cousa, é político, non metafísico, e constitúe a súa obra, e por demais a súa vida, pois un exemplo de que o personal é político. E é precisamente nesa estofa, esa urda política profunda do seu pensamento na que quero insistir da man dese achegamento a outro sufrinte, os miserentos, e nunha grande distanza, por máis da polémica, recordemos aquel outro que para Sartre, en Wicklow, l'enfer, c'est les autres, pas besoin de grille, non precisamos parrilla porque o inferno está nos demais. El, de xeito un pouco máis tardío, rexeitou a interpretación que levaba a entender o conxunto dos demais como un inferno, pero a perspectiva de Weil alónxase
sideralmente desta perspectiva. E non se alonxa precisamente da man dunha mística soidade ou de pechamento e reclusión interior, o seu non é unha actitude de recollemento, por máis que isto constitúa unha base fundamental da súa actitude vital e de pensamento, senón precisamente política. Espósito, nun libro fermosísimo, L'origine della politica, compara a obra de Hannah Arendt e de Simone Weil, precisamente como dúas visións da polis, polemos, da orixe e da chegada á dimensión política e do agonismo, e así é todo. A fortuna de Arendt, digamos así, teceu unha sombra sobre Weil, como logo terei ocasión de insistir, por exemplo, no tema das emocións. Este é o problema, tránsito deu a nós, e dai precisamente a dúa dimensión de se nós, a clase, a condición obreira, a clase obreira, e, en segundo lugar, a nación. Farei 5 apuntamentos, tentando ser o máis sistemático posible. En primeiro lugar, a conexión deste botar raíces co concepto da descreación, desde a problemática da descreación. En segundo lugar, o enraizamento na súa primeira dimensión da clase traballadora, a reconsideración do traballo. En terceiro lugar, pois, o segundo enraizamento, nación e patria. En cuarto lugar, verei como se traduce isto unha visión netamente ontolóxica da política como creación. E, en quinto lugar, o réxime emocional que, de xeito extraordinariamente original, acompaña a argumentación de Weil. No primeiro punto, decía, se é posible atopar no concepto e na idea de descreación, pois, base para os postulados que tanto chaman a atención, mesmo na propia trayectoria da súa obra, de l'enracinement. Sempre se entendeu como concepto negativo. A idea que tentarei subliñar é que, pola contra, non se trata aquí de mera, digamos así, especulación. É un concepto certo de enorme complexidade. Escollerei simplemente pois algunha dimensión, diríamos, de descenso para o material e a práctica. A idea vencellada directamente con descreación de o que ela chama acción non axisante, é dicir, acción non axente. Esta idea básica, en principio é un retirarse, esa presenza que se propón como unha modalidade de ausencia, esa mirada cara ao outro expresado pola negación de un mesmo, decíamos antes, Espósito o di de unha maneira fermosísima, acción coincidente co propio retirarse. Pois esta é a idea da descreación que alonxa da contemplación, decíamos antes, do pechamento ensimismado, da mística soidade, nos termos nos que para algúns se tentou de ver, o concepto de Descartes, por exemplo, da Sidenheit, dese pechamento e clausura interior. O meu planteamento, someto como sempre, a prova de mellor argumento, é que esta presenza que se propón na modalidade da ausencia, na descreación, é un concepto que ten unha dimensión positiva, dirixida cara á xustiza, decíamos antes, o amor ao mundo e o amor aos miserentos, aos derrotados do mundo. E isto, sin negar a sustantiva dimensión espiritualista e mística da autora, diríamos, reconduce a nosa ollada cara abaixo, do relevo do material, do relevo do físico, nos seus propios termos, esa preocupación esencial ca existencia material dos seres humanos.
positivo, non espiritualista, nese sentido reductivo, porque a retirada de Deus é justamente a liberdade dos seres humanos. A acción é o elemento fundamental, constitutivo da descreación, non a retirada do mundo. Eso sí, dos supostos pouco habituais, como é precisamente a extinción do eu autónomo, a crítica sempre presente do antropocentrismo, en este autovaleiramento de espera, de escoita, de atención, decíamos antes, de atención creadora, unha sorte de kenosis, autovaleiramento para percibir o mundo e a realidade do seu tempo, e esa diagnose que asombra aínda día de hoxe nos seus escritos, non digamos xa nos seus cadernos, que son absolutamente, radicalmente deslumbrantes. A idea básica é que esta perspectiva de autovaleramento supón unha nova percepción do mundo. E, polo tanto, a idea básica é, de cara á acción, unha nova perspectiva. E esa nova perspectiva que atende, precisamente, dito nos seus propios termos, as cousas que nacen e morren, quere decir que non se perde a realidade exterior, senón que é volver a vista precisamente cara á realidade, pero dentro dunha nova perspectiva. E aí é onde, como ela subliña, la source grecque, a idea de necesidades humanas, materiais e espirituais, ocupa un lugar central. E dai a atención, e esa idea de atención entendida como consentimento e apertura á necesidade. Por eso é atención creadora. Por eso, da perspectiva da espiritualidade, pasamos ao nivel da descreación, de aí, decíamos antes, en terceiro lugar, a acción non axente, e dai a atención e ao consentimento da necesidade. Isto é precisamente o que a leva a conciliar esa nova actitude ca necesidade da ciencia social e atención a Marx e aos procesos sociais, o estudio e a análise do capitalismo, sobre que logo volverei. A perspectiva da descreación, diríamos así, transforma esa presenza do sobrenatural que para ela xoga un papel decisivo, pero a idea básica é ler no mundo o reflexo da luz natural. En algún momento nos cadernos di así: problema social, restringir o mínimo a parte do sobrenatural indispensable para facer a vida social respirable. O obxecto da miña investigación non é o sobrenatural, senón este mundo. O sobrenatural é a luz. Le surnaturel, c'est la lumière. Esta é a idea, e dai precisamente que non se trate simplemente de que a descreación supón esa actitude individual e, polo tanto, imposible de impoñer como proceso individual, non imposta aos demais, non descreación desde fora, como acontece, di ela, na escravitude ou na violación, senón que leva xustamente a este mundo, é dicir, as condicións sociais. Dito rapidamente, son as condicións sociais as que deben facilitar a descreación. Esa idea de sentirse chez soi, sentirse en casa, ao milieu de la matière. Sentirse en casa no medio do mundo é o elemento central. E é justamente aquí, na análise das condicións sociais que facilitan a descreación, como acción non axente de apertura a ese consentimento da necesidade, onde aparecen os intermediarios sociais, as condicións sociais, materiais e culturais, di ela, dunha descreación consentida. E iso son as raíces, o enraizamento. Daí, precisamente, o tránsito que leva de textos como
la pesanteur e la gracia, que se ten traducido tantas veces como a gravidade e a gracia, onde se pode ler claramente que é necesario desenraizarse, dice, non hai que ser eu, pero menos aínda hai que ser nós, exiliarse de toda a patria terrestre, a consigna básica a estas alturas de la gravidade e a gracia, de pesanteur e la gracia, precisamente, il faut se déraciner, buscando esas raíces como justamente pesanteur e non gracia, a o que lemos no enraizamento, onde botar raíces é precisamente a necesidade máis importante descoñecida da alma humana. Raíces sí, pero botar múltiples raíces. E son botando raíces como percibimos, recibimos a totalidade da vida moral, intelectual e espiritual a través dos medios dai raíces aos que forma parte naturalmente. Por eso nos escritos de Londres insisten que a alma humana precisa, por riba de todo, en ser enraizada en varios ambientes naturais e que resulta criminal todo intento de desenraizar a un ser humano ou impedirlle botar raíces. En definitiva, a descreación nesta perspectiva descendente compre recordar que mesmo no seu texto, la pesanteur e la grace, se di claramente que a graza é a lei do movimento descendente, que non é simplemente a pesanteur que conduce a gravidade cara abaixo e o mundo místico, senón que a gracia ten doble movimento de subir e baixar, descender con esa nova actitude e perspectiva cara ao mundo. La grace, c'est la loi du mouvement descendant. Dai as raíces, e as raíces son a ponte necesaria entre, dunha banda, as necesidades sociais e doutra, a xustiza sobrenatural como guieiro. Dai dicíamos da descreación e acción non asixada, a atención ás necesidades, desembocamos nesta peculiar visión das raíces, que xa polo que levamos visto, enfocada desde a descreación, nada ten que ver co retorno a unha identidade colectiva, quer de clase, quer de nación. Vexamos, en primeiro lugar, segundo punto, a primeira das dimensións aludidas, botar raíces da manda clase obreira, o mundo do traballo. Recordemos brevemente como para o pensamento liberal o traballo aplicado aos bens, nomeadamente a terra, recordemos en John Locke, dá lugar á propiedade, a propiedade remata en dereito, pero remata tamén na perspectiva da liberdade. Traballo, terra, propiedade, liberdade, dereitos. Weil invirte radicalmente isto. O traballo como necesidade vital, que require atención creativa, se traduce nunha obriga, non nun dereito, e dai a centralidade da problemática das raíces. Certo que isto tampouco ten moito que ver con Marx, ou aínda peor, co marxismo, e ela distingue claramente o Marx, aínda que para ela o Marx era o Marx do Manifesto, apenas tiña lido o Capital, e daquela non saíran os manuscritos económico-filosóficos. A idea do marxismo á altura de 1848, que sería logo elevado a vulgata polo socialismo científico, e logo volverei sobre isto, era a idea que o traballo xenera intereses comuns, como, íamos así, os non propietarios dos medios de produción, os propietarios nudos da súa soa forza de traballo, que isto daría lugar á conciencia de clase e a clase a movilización comunista expresada no movimento obreiro. A posición de Weil resulta, resumirei brevemente, drástica e radicalmente crítica en dous aspectos. Crítica primeira deste marxismo, que nada ten que ver ca evolución posterior dos escritos políticos de Marx. Primeiro elemento é
a centralidade das forzas productivas e a tese, ao seu modo de ver, insostible, de feito nas súas propias verbas, hegelianismo invertido, do desenvolvemento ilimitado das forzas productivas. O crecemento infinito, o mito do progreso. Aquí, o tránsito que ela propón é ben claro. Das forzas productivas crecendo ilimitadamente, as relacións de produción, empregando a terminoloxía marxista. A idea básica é que o desenvolvemento da técnica non vai supor unha natureza alternativa. O traballo e alienación por mor da súa non creatividade, a técnica e a maquinaria, a automatización non se poden enfocar desde o mito americano do robot e das posibilidades infinitas, e a ciencia necesita unha radical transformación para incorporarse a un proxecto político e social e ao mundo do traballo. Traballo, técnica, máquina e ciencia, polo tanto, implica abandonar a reflexión sobre o crecimento ilimitado das forzas productivas e centrarse xustamente na crítica da sociedade industrial basada no traballo e nas relacións de produción. Por lo tanto, non se trata simplemente das condicións de traballo a destallo, a suba do salario, a reivindicacións obreiras, reducción dos horarios, etc., senón de atender a fenómenos como, precisamente, a dimensión da ciencia e do papel da técnica e a formación intelectual desa condición obreira. De entender, por exemplo, o paro como, diela, o desarraigo, a perda de raíces elevada a enésima potencia. Segunda crítica, en este caso, vimos a primeira, de forzas productivas a relacións de producción. A segunda crítica ao marxismo e a leva das relacións de producción a superestructura. Por qué? Porque non se trata simplemente de explotación, sino que se trata de opresión, de dominación. E este é un elemento absolutamente fundamental que leva precisamente non só a dimensión cultural, sino a dimensión do poder político, a dimensión das formas políticas e a toda esa invención e reflexión que a leva a introducir dimensións de raíces non somente pensadas desde o Estado, senón tamén desde a nación, e por eso a nación ocupa o lugar que logo veremos. Pensemos que este superamento do horizonte meramente economicista da man precisamente dos valores intelectuais, da ética, da construción, polo tanto, político, podemos decirlo así, construción político-intelectual da clase obreira, tradúcese nunha distanza considerable con respecto da clase obreira do marxismo como corrente da época, do socialismo científico, se se quer. Podemos poñer algunhas diferencias e concretar isto para non ficar no ar. Subliñarei 5 diferencias. Primeira diferencia, onde o marxismo oficial, escolástico, se centraba na explotación, por mor da propiedade ou non propiedade dos medios de produción, Weil introduce radicalmente a opresión, os fenómenos de dominación, de control, de servidumbre, elemento que non se resolve exclusivamente na explotación nin con conceptos de plusvalía, e que diversifica, amplifica e complexa extraordinariamente a dimensión da condición obreira. En segundo lugar, a centralidade dos intereses comuns como concepto básico. A clase obreira vencéllase entre sí porque os traballadores teñen os mesmos intereses. A análise de Weil é radicalmente distinta tamén nese segundo punto. Non é simplemente que os intereses, ela comproba a aristocracia obreira na fábrica, os diferentes labores, que é iso de que existen intereses unificados que dan lugar a unha conciencia común de clase. Pero non somente iso, é que simplemente os intereses non chegan
A construción dun movimento obreiro non pode depender exclusivamente de intereses compartidos que xogan o seu papel. Compre moitos máis elementos políticos e éticos e, como logo veremos, afectivos, emocionais, para construir unha nova condición obreira. Terceiro lugar, a fábrica como agrupación territorial dos obreiros é lugar precisamente de ampliación e reforzamento da conciencia de clase. Para a fábrica é justamente o lugar onde obreiros, obreiras se transforman en pezas da maquinaria dunha técnica ao servizo da máxima oportunidade do taylorismo, da man guiada exclusivamente polo consumo e a demanda externa, e, polo tanto, a fábrica en sí mesma como deseño industrial é un elemento de dominación espacial que adianta con moito o seu tempo as análises posteriores de raíz Foucaultiana. Lonxe de provocar unificación, provoca alienación, desgregación, desmovilización. Cuarta dimensión. Os obreiros non teñen patria. Kein Vaterland, se nos di no Manifesto Comunista. Este é outro elemento fundamental. O desenraizamento do proletariado en Francia ten moito que ver ca perda de raíces e o colaboracionismo e o afundimento integral da nación francesa e a colaboración cos nazis. A idea de nación non é allea. Justamente compre reflexionar sobre as relacións entre clase e nación. O internacionalismo proletario carece de sentido. Quinto lugar, revolución. A idea de revolución, na perspectiva do socialismo científico, é justamente unha revolución estructural, cambiar o sistema económico e logo virá da man dunha dictadura do proletariado o novo mundo. Esa revolución social, que non política, inevitable, permanente, propia do manifesto, resulta extraordinariamente limitada. Na construción dunha población traballadora de novo tipo, a revolución ten que ter uns componentes radicalmente distintos, non só estructurais, senón personais, individuais, éticos, afectivos. Son dúas críticas fundamentais da reelaboración do concepto de clase. Clase entendida non como mera expresión dunha coincidencia e compartir intereses, senón como proceso ético-político e afectivo de construcción. Dai esa idea dela de construcción dunha condición, e o di exactamente así, construcción dunha condición obreira verdadeiramente nova, mediante, e expón a continuación, un plan de enraizamento. O que ele aspira é non simplemente a unha reivindicación máis de condicións de traballo, de salario, de horarios, etc., senón, e o di textualmente así, unha sublevación do ser enteiro. Isto replantexa justamente a clase non como un dato obxectivo situado nas relacións de produción, na evolución das forzas productivas, tendencialmente infinita, senón a clase como resultado dunha movilización política. Non se trata, polo tanto, de suscribir a tese do socialismo científico que sostén claramente que o propio coñecimento da situación de explotación levará á movilización do proletariado. Non fan falla ideais, dai a crítica ao utopismo, socialismo utópico, desprezado por Marx. É preciso abandonar esa idea de que o comunismo é o movimento real, porque eso implica que está xustamente como unha visión inmanente no estado de cousas do capitalismo. A propia conciencia da realidade da explotación dará lugar á movilización e a xénese milagreira dunha clase obreira. Para ela, ese movimento real, no que Marx, por certo, insiste no seu comenzo, ese Wirkliche Bewegung, nunca será un movimento real. Non son un movimento interno, inmanente, fai falla, xustamente ese alento ético, ideais, valores, emocións.
lonxe de que aquelas tendencias naturais e imparáveis da sociedade moderna pois leven esas leis de ferro, conduzan á aparición dunha condición obreira. Precisase xustamente algo fundamental, a deseabilidade do cambio, da movilización, un etos, en definitiva, reformas morais, non somente reformas estructurais e económicas que son necesarias, compre engadir a dimensión da opresión, compre engadir as reformas morais e políticas, ideal, valores, conductas individuais tamén, e sentimentos. Son motivación para a acción, sentimentos e actitudes, o modo de vida, todo iso que pode parecer atrabiliario desde o punto do marxismo estructuralista, plantéxase como un elemento fundamental. O personal é político, non se trata solamente de estructuras. A alienación das fábricas, o traballo mecánico produce obsesións. Nada hai de salvífico se non resulta radicalmente transformado. Cando se di o traballo físico e o seu centro espiritual, estáse pensando precisamente nesa nova condición obreira radicalmente distinta. Aquí pasamos á dimensión, claro, de botar raíces e esta dimensión da nación e da patria. Recordemos o itinerario de necesidades vitais que levan a obrigas, as condicións na que se pode cumprir con esas obrigas, e aquí unha das raíces fundamentais é a comunidade, e esa comunidade contemporánea non é outra que a nación. A comunidade nacional, nos di Weil, pois ten a función de dirixir a nosa ollada cara a esa continuidade pasado, presente e futuro. Logo veremos en que condicións. A esa construcción do futuro, pero desde un algures, de saber o que temos detrás. E ela mesmo di, nada ten que ver isto con idea reaccionaria. O pasado, a vida, esa sábiase, ela chama medio vital, eses tesouros herdados, e ela ten que ser dixeridos e, o que é máis importante, ten que ser recreados. De aí a necesidade de arraigo, de enraizamento nacional. E de aí, precisamente, a enfermidade espiritual, esa perda da comunidade, a nación como perda da comunidade na que viven os franceses xustamente, non só pola invasión nazi, senón precisamente polo colaboracionismo e, como logo tentarei amosar, pola propia formulación do nacionalismo francés até ese momento. De aí que esa destrucción do pasado, da asimilación cultural, non é simplemente cuestión de crítica, e o que chama máis atención, das modalidades agresivas do nacionalsocialismo. A súa ollada se dirixe directamente contra tres fenómenos ben distintos. Contra o nacionalismo francés dominante, contra o cosmopolitismo, en segundo lugar, e, en terceiro lugar, contra o patriotismo cívico republicano, ou, podemos decir, mesmo, daquela traballou tamén achegando un proxecto de constitución, o patriotismo constitucional, tan en boga, por certo, entre nós. Rápidamente, un pequeno análise destas tres críticas frente ao nacionalismo do Estado francés, é dicir, o nacionalismo da grandeur, da France éternelle. Aquí se amorean as dimensións da súa crítica. Porque, por unha parte, o nacionalismo francés ten a gala a ser nacionalismo do Estado, de tal xeito, que tan é así, que o Estado substitúe a nación. Muriela, cando se fala de soberanía da nación, fálase de soberanía do Estado. A nación como outra cara do Estado. Pero logo tamén unha visión do pasado gratuita e gratificante da France éternelle, da grandeur. Ela entende que iso ven da tradición romana e, curiosamente, de Corneille. E é precisamente ese nacionalismo da grandeur o que leva precisamente á opresión interna das nacións e rexións en Francia e a mesma que se traduce no exterior no colonialismo francés.
E dai precisamente esa desegregación interior e ese colaboracionismo de Vichy que leva realmente a entender a patria como ausencia da patria. Resultan estremecedoras as palabras na que recoñece que a realidade de Francia se ten feito posible ante os ollos dos franceses por mor da súa ausencia. A patria como ausencia da patria. Pero, en situación de guerra, en segundo lugar, podría pensarse que Weil se inclinara cara ao cosmopolitismo ou ao internacionalismo obreiro. Sin embargo, resulta extraordinariamente crítica contra ese pacifismo internacionalista e esa fuxida da nación que se derivou da guerra do 14 e incluso, algo máis, co internacionalismo proletario, que ela interpreta como novo imperialismo da man da URSS. Como unha dictadura pode ser o modelo dun internacionalismo e a patria dos traballadores, a dictadura que se estaba establecendo na URSS. Por lo tanto, a visión tanto cosmopolita de cidadáns do mundo como de internacionalismo resultan desbotadas. Quedaba unha terceira opción, o patriotismo cívico, constitucional, aquel que nada ten que ver ca idea de nación. Maurizio Viroli, nun libro excelente, por lo demais, For Love of Country, insiste que ve no seu patriotismo da compasión, pois realmente adopta ese patriotismo republicano cívico, pero hai algo que non encaixa. E é que este patriotismo cívico republicano se desentende radicalmente da pertenencia política da idea de nación. E isto é o que vai da man do seu concepto de enracinement, négase a facer por completo. Daí que teñamos que prestar atención ao concepto de nación en Weil, ese concepto específico, diríamos non nacionalista, nos términos non nacionalistas do nacionalismo francés. Recordemos o erdo no que ela se debate nese momento, a tradición francesa que viña desde os nacionalistas de Carrel, Le National, o nacionalismo de Barré, de a terra e os mortos, aquela idea que podemos ver nunha novela, por lo demais maravillosa, Le Déraciné, de Maurice Barrés, reaccionaria novela que nos plantexa precisamente a procura e a perda por parte dos seus protagonistas, ni máis ni menos que da sustancia nacional, a sustancia nacional de Francia, un nacionalismo esencialista. O nacionalismo de Marat, que a base de buscar no pasado acaba predicando a volta da monarquía. E xa non digamos algo que tendemos a descoñecer sempre, o activos que estaban no momento en que Weil escribe o nacionalismo fascista francés, con obras extraordinarias e xente dunha potencia intelectual enorme. Pensemos en Thierry La Rochelle, unha novela extraordinaria como texto literario, Gilles, ese nacionalismo decisionista que abandona calquer terra e os mortos, a historia, a grandeza, etc., basado exclusivamente na idea da violencia revolucionaria nacional socialista. Esa frase chama a atención de Thierry La Rochelle, nacionalisme é périmé. Incluso máis, la guerre, c'est ma patrie. A guerra é a miña patria. Molnier, Brasilac, ese nacionalismo decisionista, todo isto é sometido por Weil, traballando na idea irrenunciable da construción dunha idea de nación, e unha idea de nación que se opoña clarísimamente a esa cantinela, diríamos así, do absoluto inmutable do ser francés. Decíamos antes, da sustancia nacional, por decirlo con Marat, la seule imitable de l'être français. Cal é, entón, a idea de nación enraizada que nos propón Simone Weil? En primeiro lugar, a valoración da comunidade, a necesidade de dar conta de ese medio natural, medio vital, que constitúe, di ela, a lingua, a cultura, a historia. Nos escritos de Londres se ve e fala desto. É preciso recobrar para ben e para mal a propia historia. Ela subliña dous momentos fundamentais. 1789, aquel momento, diríamos así, auroral da nación francesa e da liberdade, que seguida deu lugar ao terror e a ditadura xacobina e finalmente, ni máis ni menos que a Napoleón e o Imperio, e ela destaca sobre todo 1871, a derrota da Comuna de París, como momento en que a clase obreira aínda non se ten recuperado en Francia desa desfeita.
a necesidade da comunidade, da cultura, da historia, quere decir, temos, como seres humanos, en este caso franceses, unha necesidade a que compre prestar atención creativa e que nos crea obrigas, pero iso quere decir que debe ser sometida a atención creativa a escrutinio normativo, a depuración. Porque toda nación, a francesa incluída, é unha mistura de ben e mal. Falar da historia quere decir darse de frente, petar contra esa tradición histórica e sometela a escrutinio. Valor da comunidade, pero para proceder á súa crítica. En segundo lugar, a idea de que son medios vitais, pero é un determinado medio vital, hai outros. Ela nos di, está a nación francesa, pero hai tamén sentimentos regionais en Francia. Que foi deles, amando o Estado centralista, que asoballaron toda a vida local e regional? O traballo, a profesión, non exclusivo. Non hai prioridade da identidade nacional, por máis que sexa nacional, sobre outras dimensións, e mesmo sobre identidades nacionais internas que foron asoballadas no curso da historia, na construcción da man de Richelieu, do Estado francés, e da man dos jacobinos na súa prédica de il faut anéantir les patois. Por iso non se pode predicar a autenticidade, unha visión única, senón o pluralismo, a aireación externa diela, compre a aireación máis que nunca. Arraigo con aireación e dentro acentuar as diferencias. Esa diela necesaria efervescencia da idea será a que nos libre da inercia mental, pluralismo ideolóxico, pluralismo de ideas de nación. E como resulta de todo isto, a nación entendida non como un obxecto dado de antemán, algo que se recupera do pasado, dos limos da historia, senón algo que compre refacer. E o verbo que emprega sistemáticamente varias ocasións é refaire, inventar un novo patriotismo, pensalo por vez primeira, refacer o patriotismo, refacer a alma dun país, frente a que? Frente a todo o anterior. A idea de que hai unha visión única, do nacionalismo da grandeur, do imperio colonial, do sometemento das nacionalidades e rexións dentro de Francia, a recuperación desa pluralidade de culturas e de linguas. Observemos a pertenza radical da idea de nación que non é baladí nen algo sobre que se adoita pasar de esguello como se fora un elemento menor. A idea básica de que a nación francesa, leída como Estado soberano, non como pobo soberano, senón como Estado soberano, esgota o país. De aí esa hostilidade que ela percibe falar de Bretón e de Provenzal, por mor desa destrucción sistemática da vida local e regional. Quer decir, ten a crítica cara a visión imperial, detrás da visión universal de Francia, ao imperio colonial francés, a xenofobia, a destrucción, a aculturación dos povos colonizados. Esa é precisamente a patria que se chama no nacionalismo da época a inmolarse no colectivo. Observemos o valor da nación como proceso contingente, aberto, contestado, plural, que, por certo, resulta compatible ca idea de Europa, daquela idea, Europa, en determinados contextos previos aos anos 40, non era somente a que estábamos afeitos da Unión Europea, o movimento europeísta, federalista europeo, que coñecemos de Altiero Spinelli, de Ursula Hirschman, que o colaboracionismo construía unha idea de Europa baixo a éxida alemana, esa idea imperial. Diela, a unidade europea debe ser alentada. Sería un desastre opoñer a patria á unidade europea. De aí, precisamente, en algunhas das súas páxinas na que se fala de federalismo europeo, no que ten insistido Paco Fernández Boey, Emilia Bea, etc., etc. Federalismo europeo.
federalismo interior aos Estados. Mesmo se entende que Alemania, e insisto, o seu objetivo non é o nacionalismo alemán, sino o nacionalismo francés en todas as súas alternativas, e que a básica é, por exemplo, o podemos ver nun texto, reflexión sobre a orixe do hitlerismo de 1939, onde non só se rexeita a idea de nación soberana nun mundo europeo, senón que se entende que a maneira, non só para Alemania, sino para moitos países europeos, viríalles ben xustamente unha estrutura federal. Temos en conta que somente en 1941-43, se coñecerá no 44, será o manifesto de Ventotene, aillados e detidos, presos, Spinelli e os seus compañeiros, que daría lugar ao movimento federalista europeo. Isto, imos avanzando, lévanos a reconsideración do Estatuto, cuarto elemento do que quería someter a consideración dos presentes e das presentes, que é a idea de política. Porque poidera entenderse que tanto falar do enraizamento como medio natural, quer no traballo, quer na nación, pois teríamos tanto unha perspectiva materialista centrada no traballo. Por certo, recordemos que no seu prólogo de 1967 a historia con centro de clase, que lle obligou a Manolo Sacristán retrasar tanto a edición en Grijalbo da obra de Lucas, Historia e conciencia de clase, unha das autocríticas que Lucas introduce é precisamente entender que tanto concepto de praxis, se non está fundado materialmente no traballo, convírtese nun concepto místico. Recordemos, para ver precisamente a posición de Simone Weil e a pertinencia da reformulación da clase obreira como condición obreira, que desde a perspectiva do marxismo científico sería algo banal. Pero podería pensarse tamén que na idea de nación, como medio vital, medio natural, decíamos antes, estaríamos ante un organicismo da nación. É dicir, retomar esa perspectiva de unha atención que recolle, se abre ao mundo da nación sen máis. Pola contra, hai un xiro inesperado nestas páxinas últimas de Weil nos escritos de Londres, volvo a decir, no enraizamento, que é precisamente a recuperación da política. Semella incrible, di exactamente así, nunha democracia o desleixo e o desprezo pola política. Frases como é un político, son cousas da política. Frente a iso, ela contrapón radicalmente, di a política é un arte, o mesmo que a creación artística. Refacer a nación, refacer a condición obreira é mobilización política, e a mobilización é arte. Por qué? Porque é creación. É dicir, a política non é unha dimensión puramente expresiva de intereses e identidades dados. A política é unha dimensión ontolóxica, productiva, creativa de intereses e identidades, e logo veremos, de emocións. Por eso entende, abonda xa con confundir praxis con tecné frente a Maquiavelo. Hai unha frase que excusa o ulterior comentario sobre o estatuto ontolóxico da política, que di o seguinte: temos trabucado a fabricación dun piano coa composición dunha sonata. Praxis e tecné. Aquí non nos vale Maquiavelo. A política e creación e a atención creativa desemboca xustamente nunha politización das identidades e da dimensión da clase obreira e da reformulación radical da nación francesa. Isto condúcenos finalmente pois a quinta dimensión que quería suscitar, que é o que poderíamos chamar o réxime emocional, seguindo o concepto de William Ready en The Navigation of Feeling, o réxime emocional deste proceso creativo de identidades, de clase e de nación. E é que, perdóname as presentes, pero frente a Arendt, radicalmente,
As emocións sí que xogan en Veil un preclaro papel político de primeiro orde. Rompe radicalmente ca dicotomía razón e emoción. Detrás da cal, por certo, se agacha a dimensión e excisión público-privado e detrás da cal se agacha, evidentemente, a distinción home-muller. A muller son sentimentos, mundo privado das emocións, retiradas da vida pública. Para ela, a construción da nova condición obreira da nova nación francesa require un específico réxime emocional. Entende que a dimensión cognitiva, os valores, os principios, ten que ir acompañado de afectos. Son inseparables. Decíamos antes, e falábamos tanto da construcción político-intelectual da clase como a construcción político-intelectual da nación. Temos que hablar dunha construcción político-intelectual apaixonada de clase e de nación. Mesmo a xustiza se interpreta, decíamos ao comezo, desde o amor como sentimento de xustiza propio do movimento obreiro. Observemos, por exemplo, como contrapón. Falarei simplemente de tres emocións fundamentais. A construcción do réxime emocional da nación francesa que ela postula. Visión tradicional, emoción dominante, orgullo nacional. La grandeur, la France éternelle, esa vocación universal que daría renda solta ao centralismo abafante do Estado francés e ao colonialismo despiadado. Orgullo nacional. E ela, sin embargo, toda nación, e Francia primeira, ten moito menos do que estar orgullosa do que estar avergonzada. Do orgullo a vergonza. Os crimes cometidos, a guerra, a opresión das nacionalidades e rexións, ou a destrucción da vida local, o colonialismo, e xa, por si fora pouco, o colaboracionismo. Vergonza. Vergonza que se multiplica noutras emocións, e son conceptos empregados por ela, orgullo nacional, ao que contrapón a vergonza, e di que dá man a xenreira do Estado policial que está detrás da patria, ou a indignación que suscita o colaboracionismo. O seu réxime emocional alternativo ten un centro, e é precisamente o patriotismo, a idea de nación desde a compaixón, ese sentimento de tenrura diela por algo fermoso, pero extraordinariamente frágil e perecedoiro. Nada de grandeza nacional. Diela, temos que atopar unha enerxía, é dicir, un alicerce para a movilización política que sustitúa o énfase na guerra, a esa capacidade da guerra de xerar entusiasmo, conmoción, mesmo poesía. Compre engadir precisamente un réxime emocional basado na tenrura, na compaixón, no amor diela pola patria, entendido xustamente con ese sentimento de vergonza, porque o Estado non deixa de ser, subliña ela, algo frío que non pode ser amado, para crear, en cambio, unha fraternidade real, cálida, agarimosa. Por lo tanto, a idea básica, como vemos, é preservar e refacer unha idea que retoma e sitúa no centro desa ruptura do doble mundo da razón e da emoción, decíamos antes, público-privado, home e muller, ambos espazos subordinados a razón, ao público, a exclusión fundacional da muller do espazo público, precisamente a dimensión das emocións e, sobre todo, da compaixón. Hoxe non é tan original, temos textos de Michael Walzer, de Martha Nussbaum, sobre esa dolorosa emoción dirixida ao sofrimento de outras criaturas. Naquel momento, falar precisamente da compaixón implica atender a unha dimensión fundamental desa outra idea previa da nación e da clase como construcción, porque a nación é un elemento fundamental tamén para configurarse como nación pobo, como conxunto de traballadores. Decíamos antes, sobre a base de que? Da desgraza dos miserentos, ese coñecemento da realidade da desgraza. Pero a compaixón pola patria dáse a man con ese coñecemento da realidade e da desgraza que teñen os traballadores.
daí esa obriga de construir unha nación que consiga a paz civil, di ela, moito máis importante que a paz internacional. En suma, e remato, da man de este concepto aplicado de descreación e atención creativa, desembocamos xustamente nunha recuperación do Estatuto da Política, dunha tensión creadora extraordinaria entre o espiritual e o material, entre a memoria e a invención, entre a razón e a paixón. Eu entendo para min que esta é unha lección extraordinaria, non sei se última, desde logo non derradeira, de Simone Weil para o noso presente. Esa muller loitadora, antes se falou reiteradamente no día de hoxe, tamén contra si mesma, que mellor se expresa que calquer conclusión nuns versos de Saint-Jean Perse. Femme qui se fait et se défait avec la vague qui l'engendre. Muller que se fai e se desfai na mesma onda que a enxendra. Moitas grazas. Moitas grazas, Ramón. Abrimos o turno de preguntas aquí os presentes, alguén dos foráneos, sí mesmo. Un momentinho. Gracias. Non sei se oye. Bueno, vou sacar aquí un momentiño moi rápido porque coa máscara non se vai oír nada. Pero hai que deixalo. Bueno, pues entón berro máis. Nada, moitas gracias, profesor Máis, pola súa conferencia. Sempre un gusto inmenso aprender das súas clases ou das súas charlas neste caso. Eu quería facer unha pregunta a modo de pretexto para acabar de entender e de comprender o pensamento de Simone Weil, que descoñecía e me parece tremendamente atractivo, non? E a pregunta, un pouco fácil, no contexto que se vive ahora mismo en Francia, que sei que vostede é moi coñecedor tamén diso, no que un dos plantexamentos que se fan nesta pre-campaña das presidenciais sempre tan longas, non, de crise existencial, que aportaría o pensamento de Simone Weil, ou mesmo para poñelo en términos moi xornalísticos, que diría Simone Weil se levantara a cabeza e se atopara con que en 2021 un dos temas centrais dunha campaña das presidenciais é a crise existencial da nación francesa. Pois moitas grazas pola pregunta, que ten o seu aquel, como a quen di. Claro, crise existencial. E efectivamente, o problema que acontece xustamente a estes efectos en França é precisamente que non houbo ningunha reflexión crítica sobre o nacionalismo que se foi impoñendo progresivamente todo o fío do século XIX. Por lo tanto, a idea básica que non hai que agardar a sorpresa, pois, decíamos antes, de Barré, do antisemitismo, do affaire Dreyfus, a finais do século XIX, primeiro do século XX, a sorpresa do colaboracionismo é simplemente que por detrás, diríamos así, da República o que había era un nacionalismo de Estado extraordinariamente potente e operando a múltiples niveis, encarnado nas institucións e nomeadamente espallado desde a escola. E evidentemente ese nacionalismo como sempre atendemos ás demandas externas dese nacionalismo, poderíamos prestarlle máis atención, por exemplo, a presidente Charles de Gaulle, cando provoca a primeira crise na Unión Europea, ameaza con saírse da man das reclamacións netamente nacionalistas e o xiro que lle dá
a nación francesa despois da guerra e nos primeiros momentos da construción da Unión Europea. Pero o problema básico é precisamente dirixir a ollada a onde Simón Weil nos chama, que nós estamos construindo, quen somos eses nós. Esa é a operación fundamental da idea de nación. É onde se xoga toda a idea de nación, sexa ou non nacionalista, que nós estamos definindo. Quen somos nós e quen son eles? Quen é o outro? Que é o propio e que é o alleo? Quen é o amigo, quen é o inimigo, en definitiva, en final. E recordemos que Francia vai desenvolvendo permanentemente o seu outro unha e outra vez. Tradicionalmente o outro era ben claro. A historia de Francia construíse sobre o século XIX, o vemos no republicanismo, moi agradecido, do cal somos debedores, esa idea do mito franco-gálico, os franceses, dirá Thierry, son os galos, é dicir, os celtas, onde tomara Murguía, por certo, mentras os francos, é dicir, os alemáns, son o enemigo. O problema é que iso degenera rapidamente e o outro pasa a ser o xudeo. E a medida que avanzamos no século, hai unha extraña coincidencia dun nacionalismo francés, por certo, de esquerdas e de dereitas, na que para uns o xudeo e o alleo, porque non ten a raíz cristiana de Jeanne d'Arc, porque detrás do mito de Marianne, la République, temos o mito da Pucelle d'Orléans, é dicir, de la France catholique. Entón, o xudeo é realmente o outro e o enemigo, non o protestante, o xudeo. E andando o tempo, isto se traduce, para sorpresa de todos, nos 70.000 xudeos que os franceses envían aos campos de concentración dos nazis, sobre o cal se garda un espectacular silencio. E andando o tempo, que a inmigración, que a guerra da Arxelia e demais, o outro pasa a ser precisamente o musulmán, o árabe. E a partir de aí, ese outro, retroalimentado, claro está, co terrorismo islamista radical, pero ese movimento de exclusión, e dai, antes desta idea da crise existencial, o que abonda é unha literatura enorme de centos de libros en Francia nos últimos 10 anos que son diversas sobre a islamización de Francia. Estamos perdendo as raíces. Por qué? Porque temos ao outro aquí metido, estamos concedendo demasiado, que se o multiculturalismo, que así a liberdade, a prohibición do hijab na escola ten ese sentido. Resulta que a escola é laica, como é laica por menos a religión. A escola será laica, pero non os estudantes e as estudantes. Cada quen ten a liberdade de religión. Non entender a liberdade de religión. Sustituir a idea da secularidade polo laicismo cunha nova ideoloxía do Estado militantemente antirrelixiosa, entendendo, polo tanto, que toda religión son feitos atávicos que compre que se esvaezan no pasado. Dalí, por tanto, son problemas que se van acumulando. Sempre se foi construindo un nós da man da Grandeur e dun suposto universalismo que permitiu, por certo, legitimar que Napoleón exportara, por así decirlo, a suposta revolución, da man do Código Civil, invadindo, generando unhas guerras napoleónicas nas que mulleron millóns de europeos, e dai ata hoxe nunca houve unha recepción crítica. Houve algún debate sobre a colaboración. Cales foron as razóns do colaboracionismo de Vichy? Toda esa vergonza da que fala Weil. Todo isto resulta absolutamente incorrecto políticamente. Como se pode escribir nestes anos, a máis con 34 anos, sobre o nacionalismo francés, tendo aquí o nacionalismo alemán que nos está soballando, invadindo e destrozando toda Europa? A súa reflexión non vai por aí. Non se dirixe ao nacionalismo alemán. Fala dos oríxenes do hitlerismo, pero o problema constante que brota nos seus escritos é dicir, e se resulta que estamos facendo un fascismo a francesa? Debería ser a tese. Todo iso ficou esvaído, esmorecido totalmente na historia. Por eso, esa reflexión é fundamental, porque non abundan moito e non contribúe nada, porque o propio pensamento da esquerda, do propio Partido Socialista Histórico en Francia, do propio republicanismo francés, esa idea de que se está construindo a república e resulta que detrás da república o que temos aquí non é unha república, sino é un nacionalismo francés de Estado que actúa en todos os frentes, eliminando as libertades locais, promovendo unha centralización extraordinaria, impoñendo un relato histórico oficial nas escolas,
unha lingua oficial nas escolas. Recordemos que na Revolución Francesa apenas un 30% dos franceses falaban francés, falaban euskera, bretón, alemán. Todo isto é produto dun sistema escolar, dun exército de Napoleón, como escola de socialización francesa, e a creación dunha nacional. Todo iso foi revisado en Francia? Non tal, apenas un nacionalismo sustituía a outros nacionalismos e ao debate fundamental cando ele escribe, como apuntei antes, ao debate entre o nacionalismo máis organicista, o que viña da tradición, da terra e os mortos, da historia, para algúns mesmo a necesidade de por qué non recuperar a monarquía, nos di Maurras, pero claro, aquí estamos afeitos a recordar autores como Renan que nos din que o concepto voluntarista de nación, lemos nos manuais de historia. Que é a nación? Un plebiscito cotidiano. Renan? Que plebiscito cotidiano? Si Renan está dicendo que hai que recordar e a memoria é absolutamente fundamental e que a nación francesa sin a monarquía, sin unha dinastía que lle dé continuidade no tempo, textualmente, c'est une maison de sable, unha casa de area que se derrumba se non ten monarquía. Non hai que agardar a Maurras. Si xa está en Renan, o famoso que se opuña ao nacionalismo alemán e supostamente voluntarista e está falando de recuperar a monarquía e de construir unha historia na que nos di é tan importante o que se conta como o que se oculta. Por lo tanto, a lucidez, e dai, como eu confesei, que cheguei a Simone Weil non desde o punto de vista da súa visión da condición obreira, senón da visión da nación francesa, e atoparme cunha reflexión dunha lucidez extraordinaria, incomparable, pero precisamente porque tiña eses plantexamentos radicalmente distintos de poder dirixir unha atención creativa que aquí resultaba absolutamente impotente de dar conta do que estaba acontecendo. Sí, a seguinte pregunta, por favor. Aquí, Carmen. Bueno, brillante, pero esto es complexísimo. Es una muy interesante delimitación da idea de enraizamiento frente tanto republicanismo cívico, patriotismo da Constitución, frente ao cosmopolitismo vacío, internacionalismo proletario, etc., e frente ao chauvinismo, nacionalismo francés, todo isto perfecto. Aquí complica un pouco a situación xa o uso do término nación, porque precisamente ela consideraba que era un término xa marcado, porque está ligado ao Estado, está ligado a poder, entón xa habría que neutralizar esta idea para defender efectivamente o que hai aí de comunidade que se perdeu precisamente con a mesma constitución da nación, non? Os bretóns, etc., provenzais, etc., foron arrasados na constitución da nación. A nación é un elemento máis abstracto frente ás culturas locais. Todo isto. Pero todo isto supón necesariamente unha contradicción con a idea, e facía esa alusión a ela, o desarraigo necesario para o acceso á verdade, o desarraigo necesario para neutralizar o eu, porque eu é un gran erro, o eu, e non digamos o nós, o eu é un erro, o nós. Entón, como defender, por un lado, isto e isto outro? O decimos, bueno, esta é unha obra que non podemos buscar aquí sistematicidade. Bueno, unha cousa é non buscar sistematicidade e outra cousa é abrirse máis a contradicións, paradoxas, etc. Eu penso
que hai hilazón en isto, que hai articulación posible nisto, que non hai contradición. Hai unha idea clave que o nós é unha identidade que se exclúe, que se non deixa ser, o concepto de creación ten un valor moral enorme porque aí Deus se retira da creación para deixar ser o home, que o home non é libre se Deus non se retira. Entón, o nós, se ten unha identidade que exclúe, tu dixeches moi ben, o suxeito fundamental non é o eu, nen o nós, sino o outro. Se o nós non deixa ser, entón é cando se afirma esta creación frente a descreación, etc. Entón, a única posibilidade de, penso, é un nós, efectivamente, é necesario arraigo, no? Na Europa dese momento, isto sí podía estar de acordo con Arendt, todo o que era non ter o dereito a ter dereitos, non? Sí, sí. Está vinculado claramente a un arraigo, non? Entonces, se necesitamos ese arraigo, e, polo tanto, un nós, ten que ser, en certo modo, un nós que non se sabe a si mesmo, un nós que non se sabe a si mesmo, porque se é un nós que se afirma como diferencia frente a outro, entonces inmediatamente estamos nesa contradicción co concepto de discreción. ¿No? Entonces, isto é unha primeira aproximación. E unha segunda que está en todo isto. Ela afirma rotundamente o valor da verdade, que é unha verdade tomada das matemáticas, o seu modelo de ciencia sempre foi un modelo matemático, e iso o mellor se pode discutir, non? É claramente universalista, é dicir, os valores morais non son valores relativos, non? E de aí a defensa que fai de, no fondo, a verdade do cristianismo neotestamentario, non? Do hinduismo, de Grecia, tanto a Grecia presocrática como a Grecia clásica, non? É a mesma verdade. Son distintos camiños para acceder ao mismo. Entón, hai aí unha idea de que cando unha cultura é realmente auténtica, non? Se accede a universalidade. Entón, accedes a outro, non afirmas o teu nós frente ao outro, non accedes a universalidade. E de aí a súa práctica. Senón, non se podría comprender como esta muller de pronto estaba entusiasmada por levar a Sófocles e explicar a Antígona aos obreiros, non? Aos seus alumnos do liceo, non aos obreiros, non? Explicar a Antígona, non? Xa é aí que hai valores universais que xa pouco importa se son de aquí ou de aquí. Claro, perdón. Sí, vamos a ver, dúas cuestións. Con respecto á primeira, a diferencia que existe, tal como eu vexo, entre as posicións que se poden ler en a gravidade e a graza. É preciso desfacer, é peor o eu, é terrible, pero aínda peor é o nós, hai que desfacerse de calquer dimensión colectiva e da patria, desarraigarse, etc. Fódese así. A outra dimensión que leemos no enraizamento é como si aquí o cambio fora precisamente da man desta idea de descreación e de creación, digamos así, de atención creativa, a posibilidade de resignificación radical que ela fai con respecto á clase obreira, entendendo que esa idea de que hai un interés común, se a clase obreira xa sabe o que quere, porque son máis, están nas fábricas, teñen un objetivo claro, logo
movilización comunista, logo dictadura do proletariado. Ela entende que é preciso cambiar a estofa moral, política, colectiva dese suxeito de creación e, polo tanto, todas esas misturas, non só educación, formación intelectual, todo o que ti apuntabas, etc., etc., pero fai tamén a idea de nación. Non podemos deixar, debería ser a mensaxe, a nación nestes termos. Diela, o que nos queda é a nación. Que ímolo deixar? Nas mans do chauvinismo francés? Prescindir del radicalmente como pasaba a partir de 1914 no pacifismo, insenuo, cosmopolita, no internacionalismo proletario, os traballadores non teñen patria? É preciso meterse aí dentro, mancharse as mans no barro, na lama da nación e facer unha nova síntese, por eso di ela, refacer, inventar unha nova, o vocabulario é tremendo. É dicir, que sai aí non se sabe, pero ten que ser participación obreira, unha nova idea de nación, non calquer tipo de nación como pobo. Claro, polo tanto, a idea básica é que sempre está o perigo, con todas esas cousas que di ela, e isto hai que decirlo con moito cuidado porque podemos pasarnos ao outro lado, efectivamente, porque estamos creando un nos excluinte e que a ver quen deixa fora, e ese é o problema, diríamos así, da fronteira interior, claro, quen deixamos fora, quen é fora o noso enemigo, quen é dentro o noso enemigo, pero a opción dela, eu entendo que a estas alturas, claro, entende que justamente con esa capacidade de reformulación é posible chegar a unha nova síntese, pero a mensaxe é clara, non se pode prescindir da nación. Nunha democracia non podemos entender da nación políticamente construída, por eso hai que revalorizar a política a continuación, por eso temos que ver que emocións. A política como creación e a emoción non do orgullo nacional, senón da vergonza que nos leva con paixón. Observemos como cambian os términos porque ela se sente capaz, efectivamente, de desenvolver esa perspectiva. E claro, con respecto á verdade, aquí temos un problema, porque claro, ten que saber a verdade científica que sempre insistía moito desto, Manolo Sacristán e todos eles sempre insistían que impoñías esa idea de ciencia, verdade, etc., etc. Pero podíamos plantexalo, diría eu, ao tipo Michael Walzer, thick and thin, unha dimensión universal enraizada en lugares concretos, dimensións universais de obrigas, por certo, non de dereitos. Podemos chegar a un acordo de que existen verdades universais éticas e compartidas a fixar no seu momento, pero unha dimensión universal, pero que ten que estar enraizadas en comunidades concretas. Un acceso mediado ao universal, non un acceso directo ao universal. É dicir, un anticantismo radical, por así decirlo. Non é un obrar de tal xeito que tal xeito de obrar sirva de norma universal, senón que, a partir do que tes de redor, construir e chegar a acordos de universal. E daí precisamente esa idea de Federación Europea, etc., etc. Eu diría thick and thin. É dicir, dimensións que son propias de cada cultura, que son valiosas, pero valiosas porque temos decidido, non porque veñen de atrás sexan valiosas, ollo, que son obxecto dunha depuración e dun debate a que ela está propoñendo é someter a un proceso de deliberación a Constitución da Nación, non simplemente unha Constitución, sino que son os valores que configuran a nación francesa, quen son os nosos, quen somos nós, que é o propio, que é o alleo. Todo iso compre facer escenario público de deliberación de que son eses valores. Que veñan da historia é interesante, é importante, mesmo pode ser un tesouro de hiela, pero non nos garante que non nos veña justamente da man do orgullo nacional, da grandeur, da visión militarista, imperial e colonial. Ou hipercentralizadora e destructora do Estado que abafa e remata con toda a vida local interior. Por lo tanto, respecto desa verdade científica que está moi influida, iso permítelle, de un lado, dalle ese exceso, diríamos así, de universalismo que aparece a veces. Bueno, aquí a confluencia de culturas e volvemos por outra vía ao kantismo universal de valores universales. Pero, por outra, o que lle permite tamén a ela procurar na ciencia e ter un diálogo ca ciencia realmente asombroso. De poder detectar en obra de mar a necesidade de análise dos mecanismos sociais, de ver que pasa ca explotación, que non chega, a opresión, etc., etc., de creer tamén nese análise de diálogo ca ciencia a outros efectos, a niveis de ciencia e demais.
No primeiro asunto, resignificación. Na segunda resposta, cicacín, unha dimensión máis dura, que digamos así, propia, máis de perto que temos con noso material, con que temos que traballar e que herdamos, aspirando a esa dimensión máis tenue, pero de valores universais, de obligacións, diríamos, na súa terminoloxía, universais. Claro está que ela ten ese alento místico que lle sirve de, digamos, de optimismo e de extraordinario, que quen o tivera, verdad? Para albiscar no seu tempo de destrucción xustamente os sinais dese novo vencer. Eso é extraordinario, porque o fai cunha lucidez moi precisa en torno aos problemas concretos do seu tempo. Bueno, xa casi estamos en hora, pero unha pequena pregunta. Primeiro, parabéns, dende logo, por a charla. Moitísimas grazas, Ramón, e grazas tamén a Juan por a presentación. Durante toda a xornada foi saindo de forma reiterada o papel das emocións, o da tenrura, das virtudes, no pensamento de Simone Weil. E ti, bueno, además, fixeche referencia, no, ese binomio xustiza-amor, e remataches falando desas emocións contrapostas. Vivimos un momento onde se utilizan moitas palabras, a palabra emoción, pero de unha forma casi banal, non? Como algo que, bueno, os animais tamén ten emocións, e as emocións son unha cosa así primaria. Para ti, cal é o papel político, se poderías explicar ou fondar un poquinho máis, que teñen as emocións no pensamento de Simone Weil e, sobre todo, que podemos, digamos, traer cara a nós neste momento? Pois mira, a pregunta, como todas que se fixeron, vai a temas moi centrais. Se entendemos a política, por así decirlo, como unha dimensión superficial da realidade humana, na que os problemas agroman desde o social. Aquí estamos co volcán, pensemos na metáfora volcánica. Hai un magma que acaba por sair xerando conflicto. É dicir, temos unha visión volcánica da política. Hai conflitos e tensións sociais que en algún determinado momento rematan por sair á superficie das cousas. A superficie política, o social é o cristalizado, é onde está o magma. Penso que esa visión xeolóxica é absolutamente equivocada, porque a política non é unha dimensión expresiva de algo na profundidade, a política é creativa, por eso decía, eu resaltaba a dimensión ontolóxica, creativa, produce a movilización política, pero para eso temos que entender a política non como a política institucional, senón a movilización política, no todo o seu sentido amplo, unha movilización de discursos, símbolos, repertorio de acción diferenciado e plural, dimensión organizativa, liderado, etc., etc. Todo eso é unha dimensión productiva, ontolóxica, crea realidade, non expresa unha realidade máis profunda. Unha manifestación, un debate, crean identidades, reforman intereses, etc., etc. E en ese proceso hai un elemento que sempre se esquece. Pensamos en termos de intereses, que intereses defende cada quen, intereses de clase, que dará lugar no marxismo, conciencia de clase, intereses nacionais, observade que un monopolio absoluto, diríamos cartesiano, desa atención ao concepto básico herdado da Ilustración. Temos intereses que son cuantificables e podemos agregalos. Pero claro que todo eso se basa precisamente na dicotomía razón-emoción. Estamos expulsando as emocións da política. É como algo, como esas paixóns, que algo que acontece son un componente fundamental, non só porque na neurociencia dos nosos días sabemos que a dimensión cognitiva é absolutamente inseparable da dimensión afectiva e emotiva, senón tamén porque é preciso saber cal é o papel e o cultivo das emocións, porque levámonos extraordinarias sorpresas cando vemos por doquier a aparición de botarates políticos que levan millóns de votos, pero logo resulta que cultivan un réxime emocional moi acaído para tempos de zozobra. Por exemplo, cultivan o medo, por exemplo, cultivan o enfado. E claro,
Si un equivoca que é o que está pasando e un se dirixe a xente que está enfadada porque están esquecidos da sociedade, porque son perdedores da globalización, etc., etc., en termos de tedes medo á modernidade, etc., etc., estamos equivocando o discurso. O réxime emocional é absolutamente decisivo. Confundir, por exemplo, a presenza e o cultivo do enfado, por eso o linguaxe políticamente correcto, por eso o insulto do outro, a descualificación, a agresión, é un elemento fundamental, porque está xerando xenreira, está xerando enfado, elevando eso a enésima potencia. O papel do medo, vemos aquí na cuestión nacional, o orgullo nacional que impide de construir a idea de nación, todos son parabéns na historia da nación que se vai afirmando desde tempos remotos. Isto é un elemento central de todo o nacionalismo. Claro, atreverse a decir isto sí, isto non, temos que sustituir elementos de orgullo, misturalos con elementos de vergoña por cousas que se fixeron, que non podemos responsabilizar o outro que nos fixera. Sempre os povos ansiados, sempre hai un enemigo externo, alguén que nos fixo dano, e nós que fixemos. Observade o réxime de orgullo, a presencia da compaixón, por exemplo, que ela introduce, da empatía. Todo isto son... E é un debate absolutamente necesario, diríamos, desde o punto de vista do pensamento, porque cada vez que analizamos a realidade política aparece en réximenes ben diferenciados nesa, que diría Reddy, navigation of feeling, esa navegación dos sentimentos. Moitas veces o que convence e o que moviliza, pero para iso, insisto, temos que entender a política non como unha forma institucional, sino como movilización, non como expresión dun suxeito, nación que xa existe, sino como creación dunha nación, non como expresión dunha clase que xa existe, sino como creación contingente dunha clase con elementos distintos, o do pobo, etc., etc., e ver precisamente que introducimos precisamente aí. Que intereses de quen, sempre decíamos, en beneficio de quen é esa nación, que son os intereses da nación burguesa, de quen se defenden os intereses, da nación popular, que son os intereses que están detrás. Pero tamén temos que introducir o seguinte debate, temos que ler a literatura das emocións que nos acompaña, negativa, sempre me decía María Xosé, cuidado con Espinosa. Claro, que temos esquecido que chegou un momento en que a ilustración radical precisamente abandonou o cultivo e o tratamento teórico das emocións para centrar exclusivamente en tema de intereses. A idea básica era que iso das emocións é cousa de sentimentos, é cousa de mulleres. Mirade os cadros de David, ali está o xuramento dos Horacios. Os homes, cas armas, loitando por la república, porque é digno e decoroso, sei que morir por ela, e as mulleres chorando cos fillos al atrás porque os homes se van a morrer, etc., etc. Espacio público, privado, intereses, valores, principios, emocións, homes e mulleres. Esta é unha reflexión absolutamente necesaria. E compre afinar e saber cal é o papel do medo. E, claro, hoxe en día hai toda unha serie de análisis en psicología política que temos que incorporar nos estudos de como o medo o que fai que, en contra do que se pensaba, a xente non se precipite, madure máis as opcións, en cambio o enfado leva precisamente a conducta partisana, ter outro como enemigo, e se alguén encirra o enfado, o cabreo que decimos, acabamos votando o tipo máis maleducado, máis brutal, máis salvaxe, máis antidemocrático, porque é o que queremos. Este é o que nos representa, precisamente porque si di iso das mulleres, precisamente porque insulta, porque non respeta o outro. O réxime emocional é algo absolutamente, digo réxime emocional como conxunto articulado de emocións que desempeña, pero claro, para iso temos que entender que a política non é simplemente unha expresión de conflitos históricos ou sociais que venen de abaixo, sino que na política nos xogamos a identidade, xogámonos a nación, xogámonos a clase, quen pertence a clase obreira, cal é a clase obreira de hoy, fragmentada, e que non están fragmentadas as nacións. Non é todo un proceso de construcción, e os construímos todos os días, e os materiais son esos, son principios, son valores, son intereses, pero tamén son emocións. É o que digo, Weil chámanos a atención sobre a necesidade de introducir unha reflexión polo miúdo que ben que cualifica a compaixón, vergonza, orgullo, indignación, etc., etc. Unha pregunta máis? Ben. Pois, moitas grazas pola vosa presencia, mesmo ata
hora de pechar a porta. Sí, aquí... Sinal que vai... Moitas gracias. Moitas gracias. Moitas gracias.